As aventuras de Minchi. Hola, Minchi. Como pasas na praia? Si, non se pode estar mellor. Non lle podo pedir máis á vida. Que facedes? Claro, na praia é o que pasa. Hai xente que toma o sol e rapaces como a Dani e a súa amiguiña que fan castelos de O area. que? Castelos? Dixeches castelos? Ah! Sí! Onde hai un castelo ten que haber sempre unha princesa. Que guapa! Dani lanzoume a area, pero sí, señor. A verdade é que está construindo un castelo moi bonito. Por certo, sabes como se suxeitan os castelos de area? Ai, con cola! Mellor investigamos, vale? Vale, investigamos. Castelos de area. Os castelos de area sustéñense porque a auga humedeza a area e forma unha especie de pontes moi pequeniñas, tan pequenas como un pelo. Por iso chámanse pontes capilares. Estas pontes funcionan como unha especie de cola entre os graos de area que fan forte o teu castelo fronte aos inimigos que o poderían derrubar, como a gravidade. Sen estas pontes que se forman grazas á auga, a area seca non sería capaz de aguantar o seu propio peso. O mellor é mesturar sempre a area con auga. Así conseguimos columnas de area dunha altura espectacular. Iso sí, demasiada auga fai que o castelo caia facilmente. Xa vedes como se forman os castelos de area. Aínda que máis fácil que construílos é desfacelos. Vaya, pontes moi pequeniñas entre os castelos de area e máis pequenas que un pelo. Pois sí, pero tranquila, cos cubos e as pás Ai. vas facer un castelo fantástico. Sí, que ben. Vaya, Dani xa rematou o seu castelo de area, pero que fai? Por que o destrúe? É parte do xogo dos nenos na praia. Claro. Vaya, por aí ven Dani. Hola, Dani, hola, estou aquí. Hola, que tal? Pero, que fan estes rapaces? Ai, pero que significa isto? Os nenos divírtense enterrando na area o corpo dos seus amigos ou pais. Hoxe tocouche a ti. Ai, estes humanos. Ai, mira, deixaron todo cheo de area. Pero a verdade é que a area é moi chula. Pois deixote facendo un castelo. Adeus. Adeus. Ai.